A verdad que é unha aposta de Turismo de Galicia por a gastronomía, por o mundo das tapas nas que todos coñecemos, unha aposta por o turismo urbano e por a desestacionalización e, como non, tamén por a promoción da gastronomía, esa gastronomía que tamén pode estar teño que dicir por parte de toda a mesa do xurado, de todos os compañeros, que a verdade que es entre todos, verdade? Pero primeiro de todo pola elaboración perfectamente executada, polo respeto, polo produto, polo balance e sabor excepcional e porque representa a perfección o concepto de tapa, o xurado decidimos que o gañador fose Santiago.